Eu creo que aquí xa o tomate tan bon, non sei se é quizás pola terra, pero moito creo que é a diferencia de temperatura do día a noite. O sea que de día pode chegar no invernadeiro a 40 e pico, 50 grados, e de noite por aí xa a 8 ou 10 grados. Comentaste que a terra que tamén é importante, non? Necesita algún abono especial ou algo? A nosa terra botámoslle o que é esterco de polvo, de... Sí, esterco natural, sí, digamos. Esterco natural, cara. E despois non abonamos nada con fertilizantes líquidos nin nada. O flor normalmente é un tamaño grande e é moi bon sabor. Iso é ecolóxica totalmente, o sea, non leva ningún tipo de tratamiento, nin abonos químicos, nin nada. É blandiña ou máis dura, é máis tierna? Non ten unha textura así, non sei. Normal como ten. Eu creo que o coliflor non ten moita diferencia en textura. É blanca, é verde? Sí, blanca.